Pero aí sí que podes entrar. Levo máis de 1000... Tiene que ser un pouco máis tarde, pero lo das un toque moi personal e queda ben. Aquí vas a cantar sola, entonces tires a lingua galega e cantas como che da gaña, non? Das así o teu rollo. Vale. Pois si queres o repetimos. Sí, sí. Levo máis de 1000 anos no país, a súa historia, a miña historia, o seu destino meu. Nacín coas vosas devanceiras, contigo seu a vivir. Son a lingua propia da nación de Breogán. Dixo Ponal, mirei as ondas como en viño, eu deitada fronte ao mar. Falei con labregas reis, escuros séculos vivín con Rosalía e máis curros. Comecei o rexurdir, represión, persecución na dictadura, con firmeza resistín. E hoxe en Galiza eu estou a esmorecer, dame alento. Hoxe preciso de ti, oh nación. I will survive, oh, as long as no I have to live, I wanna stay alive. I got all my life to live, I got all my life to give. I will survive, I will survive. Y aquí bailaría... Na música dos locais non te vou doi. Prohibido paso tes en tecno, mate ou física. Ti non estás nunca no cine, non te atopo nos xornais. eu falarei como falou o meu avó de Trasmaño. En Angorén Ou en Laredo, en Igresa e no Penizal. Todo verete falará E Redondela escoitará. a parroquia de Chapela xogar en galego xa ao coidar e ao dispensar ou atendendo as crianzas do mañá. E coas dietas ou arquivando no hospital. No traballo o galego soará. Eu falarei sempre en galego. Quero vivir a nosa lingua outras 1000 primaveras máis. Non te vou deixar morrer, xa non vas esmorecer. Falarei, eu falarei sempre en galego. Quero vivir a nosa lingua outras 1000 primaveras máis. Non te vou deixar morrer, xa non vas esmorecer. Falarei, eu falarei. Ao estudar, ao traballar, tamén ligando ou de festa e bailar. Se estou no 20 ou xogando balonmán. e remando ata rande o máis alá. Eu falarei sempre en galego. Quero viva a nosa lingua outras 1000 primaveras máis. Non te vou deixar morrer, xa non vas esmorecer. Falarei, eu falarei sempre en galego. Quero viva a nosa lingua outras 1000 primaveras máis. Non te vou deixar morrer, xa non vas esmorecer. Falarei, eu falarei. Decía que as nosas operadoras de cámara aquí, Ahora bueno grabar. as técnicas Iria e Astrid nos din que saliu fenómeno e que xa non fai falta repetilo máis. Sobre todo, agradecemos a todos os que participasteis, alumnos, profesores, pais, persoal non docente e todos os que estades hoxe aquí polo Instituto e pola Lingua Galega.